Buenas, bienvenidos a un nuevo programa de Foro Verde. Retomamos los debates con políticos. Nos vuelven a acompañar Julio Comesaña y Carmela González. Gracias a los dos, de verdad, por estar aquí. Hoy el Partido Socialista se ha disculpado que no podía estar aquí, lo cual agradecemos que por lo menos nos abran ya la puerta a poder venir. Y queríamos hablar de la sanidad, lo que está pasando con el Estatuto Marco de Medicina, y ver cómo es, aprovechando además que Julio fue consejero de Sanidad, está llevando también este tema, poder debatir un poco esto, además con una huelga que ha habido ahora, y ver las posiciones de los dos partidos y ver esto. Carmela, ¿no te importa que empiece Julio para que nos cuente qué posición tenéis vosotros y cómo lo ves? Bueno, en primer lugar, agradecer nuevamente, Mauro, que nos hayas invitado, en este caso a mí, y te lo agradezco personalmente y encantado de volver a compartir con Carmela este momento, ¿no? A ver, el Estatuto Marco es un estatuto que es unas normas básicas de funcionamiento, ¿no?, del sistema sanitario público, afecta solo a lo público, que bueno, pues, hubo un granito en el año 2003 cuando se aprobó el vigente Estatuto Marco, que veníamos de unos años donde había estatutos marcos para diferentes categorías, que bueno, yo de aquella lo sufrí también, la dificultad de tener varias reglas del juego para distintos profesionales, y es verdad que el Estatuto Marco supuso una homogenización en ese sentido, ¿no? Los profesionales que comparten un hospital o un centro de salud están todos bajo la misma perspectiva de normativa, ¿no?, de reglas de funcionamiento, de acceso, de salida, del funcionamiento normal de una institución, ¿no? Pero es verdad que después de casi 23 años alguna cuestión hay que ajustar, ¿no? Y de hecho las comunidades autónomas empezamos a hacer un proceso de ajuste hace unos años, ya en el 20, cuando los procesos de estabilización, hubo que hacer procesos para estabilizar a las personas que llevaban años encadenando contratos, y se hizo un esfuerzo de adaptación del Estatuto Marco desde el consenso, las comunidades autónomas y el Ministerio, fue un proceso más ejemplar, que se reformó lo que hizo falta reformar y salió la posibilidad de reformar más cosas. ¿Qué cosas hay que reformar, por ejemplo? Pues está pendiente de reformar todo lo que tiene que ver con las oposiciones, ¿no? Todo el mundo, tanto sanitarios como no sanitarios, saben que las oposiciones es un proceso tremendamente largo, que empieza y casi dura 3 años y que, bueno, que es farragoso. Bueno, pues la propuesta que había de reforma a eso es que fuera más concurso de méritos, como se hizo en Galicia, por cierto, sin respaldo jurídico, y precisamente el Estatuto Marco reformado podía venir para eso, y una serie de cuestiones que, bueno, pues que eran de necesidad, ¿no? Como adaptarse a los nuevos tiempos, pensar más en las guardias desde casa, con sistemas informáticos. Había cuestiones que había que abordar y en eso estábamos todos de acuerdo, y de hecho estuvimos durante casi 2 años, las comunidades autónomas y el Ministerio, buscando un consenso, ¿no? Pero hay un hito importante, que es cuando llega la actual ministra, que rompe esa forma de negociar y de repente aparece ella con varias cosas, ¿no? Primero, anunciando en medios de comunicación cuestiones críticas, como era la homologación de las enfermeras, por ejemplo, pasar a grado sin ningún tipo de diálogo previo ni consenso previo, aquella famosa filtración de que los residentes que acababan la especialidad tenían que estar 5 años sin poder trabajar en la privada. Bueno, eso generó un entorno realmente muy desafortunado, ¿no?, que no ha hecho más que con el paso del tiempo empeorar. Resumen, finalmente la ministra ha llegado a un acuerdo con unos cuantos sindicatos del ámbito, los generalistas fundamentalmente, y más SATSE, y ha excluido de esas negociaciones a una parte importante como son los colegios, los sindicatos médicos, perdón. Entonces, bueno, pues eso ha generado un conflicto en el ámbito del Estatuto Marco, que es muy importante, que es un conflicto entre, en este caso, el comité de huelga formado por sindicatos médicos y el Ministerio, en los aspectos de esa reforma que tienen que ver con el Ministerio. Aquí nos está hablando de competencias de comunidades autónomas, está hablando de salario base, de complementos de destino, de límite de jornada, aspectos que están en el Estatuto Marco. Lo que está ocurriendo aquí es que hay una clara incapacidad de negociación. Si aquí tuviéramos una huelga en sanidad y llevásemos... No tenéis hoy una huelga en sanidad, ¿no? Bueno, pero es un ejemplo. Las que se van produciendo, pues lo que se hace es sentarse con el comité de huelga y se llega a acuerdos. Ha habido una hora que se ha llegado a un acuerdo, hubo otra previa, y seguramente de esta pues también habrá que dialogar. El problema en el Ministerio es que llevamos camino de los 6 meses de todo este conflicto, con huelgas permanentes que están provocando multitud de suspensiones quirúrgicas de consultas y de pruebas, y que lo más grave es que no vemos visos de que se resuelva. Hoy mismo acaba de sacar un comunicado el comité de huelga pidiendo la dimisión de la ministra por algo tan sencillo como mentir, ¿no? Hace unas declaraciones esta mañana en el Senado y ayer por escrito
pues mintiendo sobre lo que ocurrió en una reunión para justificar que no ha llegado a ningún acuerdo. Entonces, bueno, es tremendo y me parece realmente, o sea, yo creo que el primer paso para abordar un conflicto es sentarse y sobre todo quien tiene el poder, en este caso el Ministerio, ¿no? Y esta ministra no se ha reunido prácticamente nada con los sindicatos convocantes de la huelga, envía un director de recursos humanos que está muy bien, pero ya no se reúne. Y además miente sobre el contenido de lo que está pasando en esa reunión. Esto pasa también porque esta señora es de Más Madrid, no es de la parte del PSOE, porque incluso las comunidades del PSOE tampoco están de acuerdo con ella. No, es más grave. En ese Consejo de Ministros hay dos candidatos a la Comunidad de Madrid. Está ella, que es, desde que entró es candidata a la Comunidad de Madrid, y estos días probablemente se vaya a materializar, y otro ministro como Oscar López, que es el que tiene la función pública, que es... Aquí hay muchos aspectos de este conflicto, los que están ya pactados incluso con los sindicatos y los que no están pactados con los médicos, pasan por Hacienda y pasan por Función Pública. Nadie ha escuchado la opinión de Hacienda, ni nadie ha escuchado la opinión de Función Pública, probablemente por esto que apuntas tú. Entonces, bueno, es una situación realmente preocupante que yo, insisto, más allá del fondo, que es difícil de resolver, la forma nunca se ha visto en un conflicto. Es el conflicto más largo. El otro día también, que cada vez que se retrasan las cirugías, se retrasan un montón de cosas, y eso después va incrementando el... Estamos hablando de en torno a 1000 cirugías suspendidas, depende de la semana. Esta semana es complicada porque coincide un festivo al final, que es un día menos, pero también es un día... Bueno, la siguiente. Y estamos hablando de 1000 cirugías cada semana, 3000 pruebas y consultas tanto en primaria como en hospital, especialmente en hospital, que es donde más incide. Entonces, bueno, en resumen, es una situación endiablada, una situación donde yo creo que una de las partes, en este caso el Ministerio, no está tomando la postura normal de un conflicto, que es sentarse, buscar soluciones e intentar llegar a acuerdos. La verdad es que, bueno, de hecho, decía antes, el 17 de diciembre echó a los sindicatos médicos, los echó de la negociación directamente y dijo, yo con ustedes no voy a firmar nada y voy a firmar con estos otros que están aquí. Insisto, con nosotros tiene un problema también, que tiene que firmar un acuerdo retributivo, porque todo lo que le ha prometido a los otros sindicatos hay que materializarlo en presupuestos. Presupuestos, no hay, por cierto, no hay. Pero más allá de que no haya presupuestos, Hacienda, que es que tiene que cuantificar lo que significa económicamente, estamos hablando así de entrada de más de 4.000 millones de euros, solo la implicación económica de lo que ha pactado con esos sindicatos. Y esto necesita que Hacienda mueva ficha, ¿no? Y de momento no ha habido ninguna ficha ni de Hacienda ni de Función Pública. Por lo tanto, el horizonte es realmente complejo. Carmen, ¿vosotros cómo lo veis? Bueno, nos o queremos é que reducir o conflicto laboral que está habendo na sanidade pública a unha cuestión únicamente como é a cuestión do Estatuto Marco non nos parece adecuado, porque non é exactamente eso o que están demandando os profesionais da sanidade, non? O que están dicindo os profesionais da sanidade é que todas estas distintas movilizacións, reclamacións, concentracións ven provocadas polo deterioro grave da sanidade pública. E aí eu sinto discrepar con Julio. Bueno, pode ter unha parte que resolver o Goberno do Estado, como é a negociación do Estatuto Marco, pero ten moito que ver tamén coas competencias que temos en Galiza. E que, ademais, os propios sindicatos, incluídos os sindicatos médicos, recoñecen e din que non todo, o sea, a problemática está dentro dese Estatuto Marco, senón que a maior parte das cousas que se reclaman son de competencia autonómica. E aí é donde nos vemos que está realmente o conflicto, non? Es decir, temos profesionais cada vez máis saturados, con máis carga de pacientes, con unhas condicións laborais terribles. Hoxe acabamos de ver como... Acabas de decir tú, Mauro, que hai unha nova convocatoria de folga por estas decisións que ten... Pero con unha repercusión de 1%. Bueno, a repercusión, esas tamén eran as dos sindicatos médicos. Ya digo lo que dicen os datos, Cuando tú falas, dependendo coa parte que corresponda, a repercusión sempre ten unha medida distinta, non? Pero o certo é que hai unha conflictividade laboral continua na sanidade e que non deixa de ser fruto das condicións nas que están traballando, non? E aí é onde hai que poñer o foco. O que non pode ser é que sigamos tendo cada vez máis carga laboral, máis carga de pacientes os profesionais médicos. Eu podo vos contar unha anécdota
fan unha persoa moi chegada a mí, foi ao médico esta semana, e o seu médico estaba que trinaba, porque ese día iba a ter que atender entre 50 e 60 pacientes, porque un dos seus compañeiros non foi a traballar e automáticamente tiña que recoller toda unha parte deses pacientes que non se podían atender. E ese é o grave problema da sanidade pública. E por que decimos nós, ou por que análisis facemos nós de por que chegamos a esta conclusión? Nos levamos anos dicindo que os continuos recortes do Partido Popular na sanidade pública nos están levando a esta situación. Pero que máis, hoxe mesmo, o Consello de Contas saca un informe que, tal como di aquí, confirma o drástico deterioro da atención primaria na Galiza, non? E iso é o que temos que ver. Es decir, non podemos seguir pedíndolle aos profesionais en xeral, aos médicos en particular, porque son os que reciben os pacientes, etcétera, etcétera, pero tamén os PAS, que están tamén aí cunhas reclamacións, unha conflictividade, os médicos de familia, que son os que ahora mismo, e os médicos do PACS, están con esta decisión que non entende ninguén, absolutamente ninguén, que de repente a Consellería de Sanidade se saca na manga esa nova categoría que se chama facultativo especialista en atención primaria, que o que fai é non quitarlle carga laboral de traballo os médicos de atención primaria, senón incrementarlle, es decir, vades a deixar de traballar cos vosos pacientes os sábados para mañá e vos vades ir a un PAC a facer guardas. Es decir, o grave problema aquí é que estamos intentando poñer parches sen sentarnos a facer un plan estructural para a atención primaria que consigue que iso que a primeira a porta de entrada, como di todo o mundo e como é do sistema sanitario, que a atención primaria cada vez este en peor condicións. E aí ven o que acabamos de sufrir en decembro coa saturación de urgencias, veñen absolutamente todos estes problemas que temos na sanidade e ven esta situación insostible para o persoal que fai que estar. Claro que teñen que estallar, e que senón é imposible, non podemos seguir pedíndolles que sigan aguantando a falta de profesionais. Bueno, estallan co goberno estatal, estallan coa xunta, como está pasando, e o que hai é que poñer unha solución a eso. E esa solución pasa por investir máis diñeiro. E remato xa. O propio informe do Consello de Contas dice que a xunta destina un 12% de gasto sanitario menos que a atención primaria que o que recomenda a OMS. Claro, estamos falando de que incrementamos o orzamento para a sanidade, pero non vai a esa porta de entrada que sería o esencial. Se nos seguimos, e despois tampouco se entende ese incremento de orzamento para especialidades cuando as listas da garda cada vez son maiores. Claro, ahora temos a excusa perfecta, non? As listas da garda son por culpa da folga, e facemos trampa sanitario. Sabemos que antes das folgas había lista da garda e sigue habendo lista da garda a mesma agora, non? Antes no sé si habréis visto la noticia que salió ayer de una pediatra que se llenaba la agenda de consultas que no tenía. Y ponía aquí que tenía Mauro, permíteme que non te permita no fue en Galicia. Que Julio vaya a concordar conmigo. No fue en Galicia. Que haya no, pero quiero poner una anécdota de que un profesional, que digo que los médicos pero que sepamos que también hay gente. No es justo. No, frontexe profesional temos absolutamente que lo denunciaron los padres, decían, pero si yo no tengo pediatra y tal. Entonces que como anécdota que no digo eso. Non é algo que... Non é tal, pero digo, como lo comentaba como anécdota tamén. Sí, eu, se me permite, primeiro un par de cousas, non? Eu teño que reclamar un cambio de nomenclatura, non? Muitas veces decimos que primaria a porta de entrada, primaria é moito máis que a porta de entrada, é o eixo vertebrador. A porta de entrada é un papel que eu non quero que teña primaria, non quero que xente entre o sistema por a primaria e despois siga para adiante. Primaria debe ser, nos decimos, o eixo vertebrador, o sea, os pacientes teñen que entrar por primaria, efectivamente, pero teñen que ir ao hospital e volver á primaria, que realmente, pois ese médico que pode levar un proceso inteiro, que coñece o paciente perfectamente, que coñece a súa familia, eu creo que temos que ir nesa línea.
Carmela, dos temas que decías, a ver, eu creo que Galicia é un sitio donde nestes últimos anos ten habido conflitos laborales, pero tamén se ten caracterizado por unha escoita activa dos profesionais e por chegar a acordos. Galicia leva máis de 30 acordos laborales con os profesionais. Iso creo que nos fixo estar nunha posición de condicións laborales moi boas. A última, precisamente, foi no ano 23, que hubo tamén unha folga de 9 días, unha folga convocada por un sindicato médico, curiosamente, e que conseguiu, por exemplo, unha reivindicación histórica do colectivo que eran as 35 horas semanales. Cando aquí estamos falando de 37,5 noutros ámbitos, en Galicia, desde o ano 23, aprobouse, con todos os sindicatos ao final, as 35 horas. Eso ten unha repercusión, esa mellora importantísima nas condicións laborales dos profesionales, que eu facía un día unha conta, esos son máis de 112 días o ano que se xeneran, ¿no? de permisos que para cada profesional son máis de 12 días. O sea, la gente de medicina trabaja solo 35 horas semanales. Ahora mismo sí. Despois dese acordo, bueno, é un acordo que xusto, tamén teño que decir que todas as comunidades autónomas, excepto dúas en España, están nese formato 35, é un camiño que tíamos que abordar. Antes deso, os profesionales traballaban de 8 a 3, 7 horas diarias, e os sábados pola mañán se cubrían coa diferencia entre as 35 que facían durante a semana e as 37,5 que tiñan que facer. Esas 2,5 horas que había que facer a maiores cada semana se concretaban en abordar os sábados pola mañán. E os sábados pola mañán se facían primeiro dentro da xornada. Cando chegamos a ese acordo, establecese que nos vindeiros anos 23, 24 e 25 iba a haber unha reducción progresiva da xornada e no 25 os sábados pola mañán terían que ser abordados de xeito voluntario polos profesionales. Os profesionales iban a cobralos, por suposto, porque xa non é xornada complementaria e era que pagalos. Que ocorriu? Bueno, pois que esa voluntariedade que se plantexou cando foi o acordo, pois non se dá. Hai médicos de primaria que consideran que non queren facer esas sábados pola mañán. É xusto. Entón, hai que buscar alternativas. E a alternativa foi recurrir aos PACs. Isto seguro que se vai buscar unha salida para que os dos PACs os podan facer. De feito, a proposta da Consellería é incrementar en 211 médicos de PAC para poder abordar esas jornadas. E outro problema que hai é que non hai médicos. Hai que ir, se me permites que ir. Cando Carmela dice que o problema está na saturación, mira, antes da pandemia nos Sergas había 36.000 profesionales. Despois da pandemia había 43.000 e hoxe hai 46.000. É dicir, en menos desde o 19 ao 26 aumentou a plantilla en 9.000 profesionales. O presuposto, o vemos, pode ser discutible, pero é innegable que ano tras ano aumenta. Entonces, hai un mantra que utiliza o Bloque o Partido Socialista que é unha mentira, teño que decirlo así. Non hai recortes en sanidade, non hai, porque recortar é menos presuposto ou menos profesionales. E xa non falo de infraestructuras, que creo que todo o mundo recoñece que hai máis infraestructuras, pero as infraestructuras non valen de nada se non hai profesionales e personal. Pero nos Sergas, en moitos servicios económicos de salud, non se deu esa disminución. 46.000 personas, 46.000 había ahora mesmo. Entonces, en Vigo é a principal empresa por número de traballadores é de largo Sergas, nin Citroën ahora mesmo. Pero están aí porque son necesarias, eu non direi nada concreto. O que pasa que problema temos? Que nese mellor momento de recursos humanos, de presuposto, de infraestructuras e medios diagnósticos, podemos falar despois de elementos diagnósticos que ten o Serga implantados de xeito pioneiro en toda España, pois coinciden nun momento donde faltan, sobre todo, profesionales de atención primaria. En España, o Ministerio de Sanidade recoñece que faltan 4.500 médicos de familia, pero non é que falten que nos farían falta, non, son plazas que están en plantilla na RPT e que simplemente non están porque non hai para sustituirlos. E por que non hai? Porque o sistema que temos de formación de médicos especialistas, recordo que para traballar en primaria non vale ser médico. España é o segundo país do mundo que ten máis médicos graduados. Acabamos de ter o MIR agora, había 9.000 plazas de MIR e se presentaron 17.000 médicos. Hai máis de 7.000 que non poden entrar. É dicir, non é un problema de médicos graduados, é un problema de especialistas. En España formanse ao ano 2.500 médicos de familia, teríamos estar formando pois máis de 3.000, 4.000 para abordar esas 4.500 que faltan que di o propio Estado. En Galicia faltan 200 médicos de familia. Entón, se ti estás nun centro de saúde onde están todos os médicos, bueno, é discutible, teñen máis carga de traballo, menos, é certo. Tamén é verdad que a demanda da población aumenta, eso tamén é certo. Cada vez envellecemos máis, a propia demanda dos ciudadanos aumenta, é dicir, bueno, hai moitas situacións que favorecen ese incremento da demanda. Pero ti podes ter un centro de saúde con 3 médicos
donde un se xubila e non hai ninguén para cubrilo. E iso ao final acaba repercutindo sobre os outros dous que están aí, efectivamente. Como un deles se poña de baixa porque non aguanta ou porque colle un LD, temos un problema. É un problema recoñecido e coñecido. E que só pasa, Carmela, teño que dicirlo, polo Ministerio de Sanidade, que tenga competencia de decir vamos a facer algo excepcional e formar durante uns anos a máis médicos de familia, o Ministerio. O Sergas non o pode facer, e o levamos intentando, temos feito todas as propostas que estaban na nosa man para flexibilizar, e non se fai. Por lo tanto, hai un problema, efectivamente, un problema que ten que ver coa saturación, especialmente en primaria, e un problema que levamos denunciando desde moito tempo. Dende Galicia, que fixemos? Pois recoñecer os turnos de tarde de xeito extraordinario, recoñecer os postos de difícil cobertura, convocamos plazas, que ti os coñeces, Carmela, no Parlamento, de xeito excepcional, plazas, decía antes, plazas en propiedade por concurso de mérito sin oposición, para o médico que iría un centro de saúde deses difíciles para cubrir, lle poñemos a condición de que fixera 2 gardas ao mes, pensa que un médico de hospital fai 4, nós lle poñíamos 2 gardas ao mes, e no sentido de intentar mellorar a atención das gardas e, polo tanto, tamén da primaria. Bueno, creo que desde a Xunta de Galicia se firon moitos esforzos, insisto, hai un acordo do ano 23 que mellorou. Ese acordo do ano 23 supuso 80 millóns de euros adicionales de coste. O sea, eses cartos foron a mellorar as condicións dos traballadores con esas 35 horas, pagando máis hora de garda, que pasou de 26 euros a 29, metendo un complemento de que o que fai máis de 5 gardas a quinta se lle paga máis, é dicir, a carreira profesional en Galicia é unha realidade que non hai en outras comunidades autónomas. Andalucía acaba de firmar a carreira profesional, quer decir, todo é mellorable, pero non creo que as condicións dos médicos en Galicia sexa peor, de logo, que outras comunidades autónomas. Temos un problema gravísimo de falta de médicos de primaria que levamos tempo poñendo os puntos de mesa e que este goberno non quer resolver. A folga, efectivamente, a parte do Ministerio vai contra cousas que son do Ministerio. O salario base é do Ministerio, o complemento de destino é do Ministerio, a xornada máxima do Ministerio e, sobre todo o que se está pedindo agora, incluso esa posibilidad de que algún día as gardas sean voluntarias, que probablemente algún día haberá que chegar a eso, pero a día de hoxe non se pode dar, porque se son voluntarias e alguén non quere facelas, non podemos dar asistencia, vai pasar por formar a máis médicos, e de novo volvemos a estar co papel do Ministerio. Por lo tanto, sí que creo que un problema de non entender o Ministerio o seu papel. Eu dicía antes, este Ministerio está en campaña electoral desde que entrou. Claro. E as medidas que tomou ou non tomou son en clave electoral, de campaña. Si pode facer algo que lle faga daño a unha certa comunidade autónoma do centro de España, pois o vai facer. E se non lle pode facer daño, pois non o vai facer. Pois hai unha cosa que yo non sabía, que vosotros, porque tengo una amiga que sí, que hay unos camiones para hacer pruebas por ejemplo, a sitios que están más alejados que están, las Sergas lleva un camión y le hacen allí pruebas. Claro, yo eso no lo sabía. Resonancia, eso se ve que resonancia magnética. Claro, yo me quedé alucinado que lleve, o sea, pueblos que no tal, que eso es un coste también elevadísimo. Son varios comerciales, sí. Xa, pero eso, insisto, aquí o que estamos falando e o grave problema, e aí creo que podemos ir absolutamente a falar con cualquier médico de atención primaria e, salvo raras excepcións que en todos lados hai, todos te van a decir o mesmo. Non poden máis, non poden máis. Pero hai que analizar os motivos. Pois está claro que os motivos son, vamos a ver, esa situación é precisamente o que fai que non vayan médicos. Que os médicos novos, os novos médicos, bueno, tú fala con eles e tú sabes. Es decir, eu non vou ir a traballar a un sitio no que vou a sair todos os días queimado. Porque esa é a situación. Pero é porque se falta. Mira, vamos a falar de... Bienvenido al mundo de los autónomos. No, pero non estamos falando de sumar. Solo un dato, deixa-me dar un dato, mira. O que recomenda todo o mundo, logo falamos do informe do Consello de Contas da inversión en primaria. O que recomendan os documentos de boa práctica é que un médico de familia teña en torno a 1.500 pacientes, ciudadanos asignados. En Galicia estamos en 1.260, non é un problema, e hai moitos médicos que están por a media 1.260. Non hai ningún que este por riba dos 2.000, que en moitas veces están... Ese é o número. Bueno, no. Qual é a realidade do día a día? Bueno, pues sí, o que che día que sí. É dicir, eu podo ter solo 1.100 pacientes. Claro, pero se ao final teño que asumir os outros 1.100 do meu compañeiro, que o que está pasando? Pero esa é a clave, Carmela. Por que non podemos ter un sustituto do compañeiro? Por que levamos as comunidades autónomas? Porque non hai médico. Bueno, porque non hai especialistas. Por que non temos especialista de médico de familia? Por que levamos anos? Porque eu xa levo e 6 anos no Parlamento, desde
do día en que entré, que xa era algo do que se falaba antes, viñamos dicindo que hai un problema de falta de médicos de familia. Seguimos sin facer nada. Mira, eu sei que o Estado terá a súa culpa, pero nós tamén, e tú sabes, es decir, nós podemos mellorar as condicións dos médicos de familia para conseguir incluso algo tan sorprendente como que veñan médicos de outros lados, así como os nosos están indo. Os nosos están indo. Non van, Carmela. Mira, eles queixan, e a mí me gusta poñer a súa voz, a sobrecarga e burocratización da atención primaria, cada vez maior. O propio modelo da atención primaria de que todo, absolutamente todos os pacientes pasen por él. Es decir, falamos de psicólogos, acabamos de anunciar onte como un modelo, como el gran logro que entran, a miña memoria foi que haber 21 médicos, non, ahora non entran 21, ahora entran 4. Sí, bueno, o 2030, que ainda faltan uns cuantos anos, teremos 21. El gran logro é ter 4 médicos, 4 psicólogos para todo Vigo. Non temos fisioterapeutas, están a tope. Hai fisioterapeutas. O número de pacientes por profesionais, por moito que no papel, xa un, a realidade é outro. Déjame que remate, porque isto é o que trasladan eles e me parece importante. A sustitución dos profesionais ausente, levamos anos sin ela. O modelo de organización dos hospitais, que ao final é complicadísimo mandarlle, e eso vivímoslo cando tes un dolor, unha dor que te dicen, es que non sei, espera, teño que mandar non sei que. E despois a regulación da xornada co tema das guardas do PACS, que para eles é complicado, para eles complica a súa historia. E iso é o que fai que estén saturados. E claro, tú te pons desde o lado e encima aguantar. Claro, o paciente que chega despois de 15 días esperando por unha cita, porque eso podemos comprobar, Eu teño que ir ao meu médico a pedir a miña medicación de alerxia, que este ano vai ser potente, eu non collín onte a cita dentro do Parlamento, teño cita o 7 de maio. Es decir, dentro de 15 días. Yo tengo que ser un caso extraño, porque me la cita a la noche y a la mañana están atendiendo. Un inciso, la huelga el último, perdona, un inciso, ¿para qué? Porque más es una huelga la CIGA. La huelga a la tarde tiene una repercusión de 1,72, o sea, ni llega ni al 2%, Carmela. Eso no es una huelga. Vamos a ver. As folias, os sindicatos as fan para chamar a atención. Vale, yo creo que otra cosa. E é o seu deber. É decir, e aparte, eses son os números dos Sergas. Non sabemos cuáles. Bueno, porque aí contan, non se contan os permisos, non vamos a entrar en esa discusión que é moi complicada. Carmela, dos temas que decías antes, eu creo que calquer ámbito, pero particularmente no ámbito sanitario, se non tes un bo diagnóstico non podes poner un tratamento. Entón, a ver, eu levo moito tempo insistindo, non agora, do ano 18, en que temos un problema de falta de médicos de familia. Un problema que todas as comunidades autónomas do PP, do PSOE, todas compartíamos no 18 que pasaba por unha cousa. Nos agora, como decía, o requisito para traballar en primaria é ser especialista en medicina primaria comunitaria. E iso oblígate a facer unha residencia de 4 anos. Eu vou dar un dato, mira, en Galicia temos 460 centros de saúde. En cantos centros de esos, dos 460, creedes que se pode formar residentes de familia? Coa situación actual é moi... Non, coa situación actual, cos requisitos que pon o Ministerio, solamente en 100. O que pedíamos daquela, todas as comunidades autónomas, incluso as do PSOE e as do PP, era que se flexibilizaran eses criterios. Que, ahora mismo, por exemplo, se ti non tes 4 médicos de familia no teu centro de saúde, non podes formar a médicos. A formación é un requisito, pero o requisito pasa por 4. Nos decíamos, oye, vais a 3. Un exemplo, mira, en Lugo abriuse o centro de saúde integral, que se moveu da Milagrosa, que é un centro que estaba ao lado, ao CIS de Lugo. Bueno, pois, a Milagrosa perdeu a súa condición de centro docente porque o requisito é que leves 2 anos funcionando. E como aquí se moveu dun centro vello a un centro novo, o Ministerio non deixa formar residentes durante 2 anos nese centro da Milagrosa. Poño este exemplo, nós non podemos ter un problema como que temos os médicos de familia e o Ministerio estar na inopia. Pero, Carmela, este é un punto fundamental. Si nós non somos capaces de formar a máis médicos de familia, non vamos a parar ese problema. Cada vez irá peor. Pero, Julio, só unha pregunta. Teríamos máis médicos de familia? Sí, sin dúbida. No, Carmela. A realidad, o que digo os datos é que non. Carmela, sí, os datos... Estamos formando todos os que piden. No.
Galicia forma ahora 207 médicos de familia. Galicia podría formar 400, 600. Pero non hai esos médicos. Sí, sí que os hai. A ver, Carmela, o problema é... Mira, a ver, insisto, este ano quedaron 7.000 médicos que aprobaron a súa carreira e que lle gustaría facer o MIR. Pero o Ministerio só sacou 9.000 plazas. E desas 9.000 plazas se saca cuns criterios docentes, que está moi ben, que ti tes que garantir unha formación. En familia, en Galicia hai 200 autorizados. A nós nos gustaría que foran 300 ou 400. Nos faltan 200 médicos de familia en Galicia. Oye, pois vamos a formar a 400 durante 4 ou 5 anos. O Ministerio nos deixa, porque o requisito que pon o Ministerio para poder formar non os cumplen os nosos centros. Especialmente Galicia está máis castigado porque nós temos moitos centros pequenos, porque a nosa población é dispersa. Mellor en Castela e León tes centros máis grandes, pero aquí é difícil que haya centros de máis de 4 médicos, por eso hai poucos centros docentes. Entón, o que le vamos pedindo, e isto está na man únicamente do Ministerio, relaxe as condicións dentro da calidade e permítanos formar máis médicos de familia. Ese é o problema, non podemos formar a máis, e as plazas están, os pagamos. Galicia, isto é un dato curioso, Galicia está invirtindo máis de 80 millóns de euros ao ano en formar a médicos especialistas, que algún deles pode marchar despois, non os podemos atar. Deso tamén quero falar un momentiño. Pero estamos dispostos a formar a máis, porque se ti formas a máis, o normal é que teñas máis. Respecto ao que se marcha, nos fixemos varios estudios. Evidentemente, se aquí ven un rapaz de Murcia a facer a especialidade, pois hai altas probabilidades que cando remate se vaya a Murcia. Igual que cando un galego se vaya a Cataluña, acaba volvendo. Eso está máis canalizado. Mira, cando se reúne o Consello de Sanidade, todo o mundo pensa, non, que marcha, oye, pois alguén os ten, porque marcha unha pequena porcentaxe de cada comunidade e entra. A nós se nos van 10 fora e veñen 7 un ano e outro veñen 12, porque ao final a xente escolle plaza onde pode. Todos coñecemos, Carmela, os que nos están escoitando, médicos coñecidos nosos que están no País Vasco, Europa. Carmela, mira, eso tamén é un mantra que... Non é un mantra. É un mantra. Bueno, a xente nos está escoitando, é algo que... Hai médicos que se formaron en Galicia, médicos que fixeron medicina, e que están en Portugal algúns deles, en algún sitio fora, basicamente porque algún foron a formarse. Pero especialistas formados en España, galegos, que se marcharan a fora de España, eu que coñezo uns cuantos médicos, chégame os dedos de media man para contalos. A especialidade médica en España ten unhas características que non ten no resto de Europa. Mayoritariamente se quedan. O problema calé, que non temos os suficientes, en primaria especialmente. Se ti nun centro de saúde que tes 3 plazas, tes 2, eses 2 teñen unha saturación, evidentemente, e iso é o que temos que traballar. Logo, a ver, falas de burocratizar. Galicia é das comunidades autónomas donde, a pesar dese incremento da carga burocrática, temos ferramentas. A relación, por exemplo, cos médicos de hospital é das millores que pode haber en España. En Vigo, concretamente, temos un programa que permite chamar por teléfono directamente aos médicos de hospital para a atención urxente. Bueno, todo é mellorable, pero hai unhas condicións boas. O problema fundamental é esa falta de médicos. E esa falta de médicos, insisto, pasa por vontade da Xunta de resolver, que aseguroche que ten, pero falta porque alguén dé o paso de unha vez de poder formar a máis médicos especialistas. Hai que ser realista, Julio. Non houve ni unha sola medida concreta e real que se puxera para captar esos médicos. ¿Cuántos médicos máis temos? A realidade, os números non... Carmela, temos... Cada ano temos menos médicos de familia. Hombre, pediatría, falamos de pediatría. Falamos, cando queres decir. En pediatría, mira, informe do Consello de Contas. Non me lo invento, espera que... Carmela. Perdón, estaba buscando os datos de pediatría. Espera, perdón, deixame que te diga eu sin leer o informe. 120 concellos galegos, 120, o 40% non teñen pediatra. Bueno, pero que, a ver... E o 96 e outros 96 concellos comparten. Estamos con a mesma situación. No, Carmela, vamos a ver. É o mesmo, Xulio, é atención primaria. Despois tú vas a urgencias e outro día queixabas este médico que tiña máis citas de urgencias que naturalmente de hombre se tardas 15 días. Deixe volver a pediatría. A ver, no ano 2009, un ano que vos recordades perfectamente, había os mesmos pediatras que hai hoxe en Galicia. Os mesmos pediatras. Creo que eran 211, 210 agora. 2009, isto vas ao INE, tecleas a primeiro número de pediatras. Os mesmos pediatras no 2009 que agora. A diferencia é que hai 30.000 nenos menos.
Entón, xa está ben do bloque de que os pediatras non hai menos pediatras. E logo, non hai menos pediatras. Carmela, no meu centro de saúde de Coruxo no 2009 había un pediatra. Sí. Agora non hai. Agora está en Navia, Pero os nenos de Coruxo, Sallans, Noia e Comesaña que antes tiñan o seu pediatra, agora non ten. Eu dou o dato do IGE, hai os meus pediatras agora que en 2009. Pero que non vale, como que non porque vale? hai máis centros de saúde. No, bueno, vale, pero hai 30.000 nenos menos, ou eso non conta, que hai 30.000 nenos menos. Pero déxame darche outro dato, a ver, cando decimos que hai concellos sin pediatra, sempre os hubo. Hai concellos, Fornelos de Monte non ten pediatra, nunca o tuvo. E hai moitos concellos, Galicia ten 313 concellos, e aínda que temos unha norma que nos obriga a ter en cada concello un centro de saúde que se cumple en Galicia, non en todas as comunidades autónomas, nada obliga a que en cada concello haya un pediatra, básicamente porque hai concellos que teñen 5 nenos ou 4 nenos. O que facemos é concentrar. A mí parece datos razonables que moitos pediatras estén concentrados e os nenos se movan a eses concellos, porque é imposible ter en cada concello un pediatra. Nunca o hubo, ni nunca vai haber. Pero o certo é que agora hai máis nenos. Non, hai menos nenos. Hai máis concellos con nenos non que non ten. En Vigo está pasando. Agora mesmo vemos, como en Vigo acabamos de verlo, coa apertura do Olimpia Valencia, temos os pais de colla que agora non van a ter pediatra, que teñen que irse. Bueno, pero que esa é a situación. Esa é a situación. A atención empeora. Sei que eu antes tiña un pediatra no meu centro de saúde, onde está o meu médico, onde está o médico que vai atender ao meu fillo despois, que crean unha atención xeral. Olvídate, o teu neno, se vai a un pediatra estos 15 anos, non vai ao médico de familia estos 15 anos, e cando cumple os 15 anos vai pasar ali. Eso non é certo. A ver, temos os mesmos pediatras. Bueno, o dato que lle dou aos papás é que hai os mesmos pediatras agora que en 2009. E que hai 30.000 nenos menos, por desgracia. Ojalá houbera 30.000 nenos máis, pero non hai un problema de atención pediátrica. E logo, permíteme, un médico de familia coa formación adicional de puericultor, eu dende logo levaría meu fillo perfectamente un médico de familia con un título de puericultor. Temos un problema coa pediatría, que ten todo o dereito do mundo. As persoas que fan pediatría sistemáticamente non queren traballar en atención primaria, non o queren. Esa é a clave. Mira, é que acabas de dar a clave. Os médicos que se forman se poden non queren traballar en atención primaria. Os pediatras... A ver, os pediatras non queren traballar en atención primaria por dous motivos. Primeiro, porque durante a súa formación non van a atención primaria, que é un tema que se pode mellorar, e porque vocacionalmente non o queren facer. Eu podo, ti coñecerás a moitos pediatras, pregúntalle a moitos pediatras si queren traballar en atención primaria. Pero pregúntalle por qué. Non, xa te digo, porque non lles gusta a pediatría primaria. Ou porque as condicións son diferentes. Non, as condicións non como van ser diferentes. Cobran o mesmo ou máis se me apuras, porque nós temos programas, que aproveito a ocasión para agradecerlo, nós temos programas onde os pediatras de atención primaria fan gardas no hospital. Eu coñezo uns cuantos pediatras que sistemáticamente van a facer guardias no hospital. Eles escolleron voluntariamente traballar en primaria, pero non perden a vinculación co hospital. Pero son casos excepcionales. A maior parte dos pediatras de hospital non lle gusta a atención primaria, é algo lícito, como a un traumatólogo non lle gusta a atención primaria, e así. En todo caso, eu sí que quero transmitir tranquilidade á población de que non hai menos pediatras, hai os mesmos, e os concellos que non teñen pediatras son probablemente os mesmos que había daquela. Si ti das o dato de que hai un concello que ten pediatra, sí, pero que no concello do lado hai un pediatra, sempre hubo pediatra. Xa, pero que é como... Es que é moi perverso ese argumento voso, porque é como decir que non van a perder atención sanitaria os sábados pola mañá porque vai haber atención nos PACs. Claro, pero que o PAC pode estar a kilómetros. A kilómetros. É dicir, non podemos decir que a asistencia está igual, é como decirme que non, que es que os pediatras eligen. Eu son funcionario. Hai postos de funcionario que ninguén quere. Como pasará en Citroën en todos lados. Si tú xeras o número de plazas total, ao final cubrelas todas. Claro, é que é un problema de falta. Ojalá, pero mira, falando deste tema dos PACs, vou poñer un exemplo que non é nada loxano. Vigo. En Vigo, dende hai moitos anos, os sábados pola mañá, a atención sanitaria concéntrase no PAC da calle Pizarro. Primeiro na calle Bolivia e na calle Pizarro. O sea, en Vigo é unha cidade onde os centros de saúde pola mañán e os sábados pechan e a xente vai ao PAC.
faloche de Vigo, faloche de Ourense, hai moitas cidades onde, por acordo dos propios profesionales, se fixo. Por qué? Porque se ti estás nun centro de saúde un sábado pola mañán e estás ti solo, bueno, pois estás un pouco máis desamparado que se os juntades 2 ou 3 médicos e estades xuntos. Se hai unha emerxencia, e por eso moitas cidades se organizou de xeito voluntario para os médicos de familia esa ordenación dos PACs como centro de atención primaria os sábados pola mañán. O que fai esta norma é consolidar eso. No, o que fai esa norma é reducir ainda máis o que xa se reduciu. Non estaba. Cando se creou esa norma en Vigo, que foi algo denunciado en ese momento, foi voluntario. non que se pecharon o PAC de Coña, por exemplo, agora, e agora o PAC que o único PAC que temos en Vigo está saturado. Levamos anos pedindo que se abran 2 novos PAC. Non ten sentido 2 PACs. Como que non ten sentido? Hombre, digo a min que antes ibas a Coña e era unha maravilla. Porque che queda ao lado. No, porque non é porque me quedara ao lado, era porque non había a saturación que hai agora con un único PAC para unha poboación de 300.000. Carmela, a superficie, os profesionais, a ubicación do PAC de Pizarro é moito mellor que o que había antes. Non é certo, sí, Julio. Están denunciando continuamente os profesionais do PAC que están saturados, que non poden máis, que é necesario ampliar ese servizo, e o servicio non se pode ampliar máis aí. Pero no, como que non se pode ampliar máis? Sí, hombre, podemos seguir aí, por exemplo, podemos acabar pechando a Cidade de Justicia. É certo que cada vez canta máis oferta hai máis demanda. E recordarás como a min o PAC da calle Bolivia. No, mira, ti te acordas do PAC da calle Bolivia? Sí, mira, Julio, non me creo isto de que vaya un PAC porque hai demanda. No. Es decir, tú vas ao médico urgencias porque non te queda nada. Non quero decir eso. Pero que tamén, que a veces parece que es como que... Carmela. Vamos, digo porque é algo que además sale na prensa e a mí me parece moi perverso. Esto de denunciar que es que hai moita lista de espera porque a xente vai nunca. No, eu non digo, o sea, é unha realidade que a población de Vigo non mudou nos últimos 20 anos de xeito significativo. Calquera que teña un pouco de memoria recorda as ausencias do Seral, recorda as ausencias do Meixoeiro, recorda o PAC da calle Bolivia ou o PAC de Colla, e pode ver as plantillas. Mira, eu cando estaba no Meixoeiro, os médicos de garda eran dous, e no Seral había 2, 4 en total en Vigo. Ahora hai 13 de noite. E iso non significa que ni antes era pouco e agora sexa moito, se adapta á demanda. Pero é certo que cando ti colocas moitos recursos, a población os usa, porque o faz para eso. Eu quero decir é que o modelo... Perdona, para matizarte, cando tú colocas máis recursos é porque son necesarios. A administración non pon recursos para... Porque, é dicir, eu recordo, os meus fillos eran moi pequenos cando a manifestación de pediatría de urgencias do Hospital Xeral. E estaban que non podían máis. E eran 6 pediatras, bueno, pero non podían máis. Pero non podían máis. E estaban aquel recuncho que era terrible. Quero dicir que, falando un pouco da posición da administración, a administración en Vigo tuvo un comportamento exemplar adaptando as instalacións e as plantillas ás necesidades. É suficiente? Non. Sempre se necesita máis. Exactamente, eso que se está dicindo. Pero, que hai, que cada vez, de Vigo, Julio, xa temos falado, el facer de banco de probas con este modelo do Cunqueiro centralizado non é precisamente o mellor modelo. Una cosa que os quería comentar. Esto es una espita que yo he hablado con varias personas del sector de la medicina. Hay gente que va, por ejemplo, a urgencias, hay gente que va grave, gente que tal, y entonces, todavía aquí lo que va a empezar, hay una persona bastante mal, pues queda una persona con un dolor de muelas. Entonces, claro, por ejemplo, en Portugal, esa persona paga 20 euros por ir. Bueno, paga si no ingresa. Si ingresa no paga nada y si se va de alta no paga. O sea, porque claro, en eso, yo no soy de ir al médico, o sea, de hecho cuando fui hace ya un tiempo y cuando me hizo gracia, cuando me di las pastillas, creí que iba a pagar mucho más, como cuando compras un frenador o algo así, pues pagas 20 y pico euros y tal. No, esto tal. Entonces, que el sistema carga mucho, pero a lo mejor lo que había que poner también era unas tarifas a gente que vaya por cosas de este estilo. Porque, es que la sanidad gratis, es que, claro... No, pero que a sanidad non é gratis, a sanidad pagamos todos os españoles e as españolas e os galegos e as galegas cos nosos impostos, non é gratis, todos.
Todos no, porque pagamos impostos. todos no. El que no está cotizando, el que no está trabajando, el que no todos está... de alguna maneira, cuando compramos pagamos IVA, es decir, eso queda muy bien, Carmela. Yo no estoy de acuerdo. Yo creo que debería haber una tarifa para, pues vas por un dolor de muelas. Bueno, pero un dolor de muelas para ti puede ser intolerable, pero puede haber alguén que non lo tolere. Entón, sí que creo que hai que facer unha cosa que formar a población máis, por exemplo, dos recursos. Hai que traballar, mira, nós temos unha ferramenta espectacular que é o 061. O 061 recibe 3.500 chamadas cada día, que son moitísimas chamadas, e o 40% resolve sin mover un recurso, sin mover unha ambulancia, simplemente con teléfono. Creo que temos que ir a esos mecanismos un pouco máis modernos. Afortunadamente, como decía, hoxe o profesional ten a historia do paciente diante, sabe o que toma, o que non toma, sabe se foi por ausencia, se non foi. Creo que, bueno, nesa liña estáse a traballar, non? Apoiarnos máis na tecnoloxía para facerlle a vida máis cómoda aos pacientes. E hai que facer un tema de cultura, non? Eso, a ver, eu tamén teño que decir sempre, cando un vai a urgencias, o primeiro que se lle fai é atendelo unha enfermeira, que isto é algo relativamente novo, o triaxe, que isto, cando estamos já non o había, ti ahora garantizas que todo o que entra por urgencia, os 500 personas que entran en urgencias un día no Cunqueiro, esas 500 as ve unha enfermeira que con unha ferramenta clasifica en roxo, naranxa, verde, todo o que é de atención inmediata se actúa inmediatamente. O sea, un paciente que entra se etiqueta de color vermello, se atende menos de 10 minutos. Os laranxas en menos de media hora e os seguintes no tempo correspondente. Entón, iso dá unha garantía. Efectivamente, hai unha persona que vai por unha dor de moas que o mellor leva 15 días de evolución, bueno, pois ese espera, non? Que se ten que esperar. Eu creo que hai que traballar máis na formación, nas mecanismos de derivación, decir, bueno, pues usted é un paciente verde, mira, aquí quedanlle 3 horas de espera, pero pode dar unha cita mañá por la mañá nos centros de saúde. Bueno, pues hai que buscar solucións deste tipo, de claro, formación. Pero claro, aí volvemos ao mismo, eu sinto moito insistir, eu igual levo 4 días con unha dor de moas, que foi a máis, e é que eu teño cita no meu médico ata dentro de 15 días, e ao final que fago? E esto se te fixa. Yo no soy la mejor persona para decir, porque yo no voy casi nunca al médico. Además, aí Julio sabe, hai estudos. Todos estos casos que tú dices del dolor de muelas, da cadera que levo todo o día, son sábado pola mañá ou venres pola tarde, porque de repente dices, ostras, isto vai a máis, ven a fin de semana e véxame que non vou a poder. E todos ademais sabemos cando necesitamos ir a urgencias por algo que necesitamos realmente, dices, bueno, pois non vou pola mañá que hai menos xente. Bueno, cando a xente ten realmente necesidade, claro, a xente só vai cando hai necesidade. Os patróns das urgencias. E cando se como me dijo una enfermera a mí, dice, como haya fútbol, un partido importante, urgencias vacío. Bueno, solo viene la gente que realmente está muy tocada. En torno ao 40% das urgencias son das que clasificamos de menor gravedade, claro. Un 40%. Pero que esas, perdón, que ir a donde eu quería ir, que esas deberían ser as que tuveren un recurso intermedio, es decir, unha rede de PACs, no que tú poidas directamente facer unha consulta rápida, porque é certo, moitas das consultas, ese 40% único que necesitan é un fármaco. Unha receta. É unha receta. Pero claro. E además es que yo volvo lo mismo. En todo caso, sí que hai unha cosa. Que tamén solucionarías se tuviéramos unha atención primaria sin vista da garda, claro. Se non podo ir ao meu médico mañá pola mañá non me vou urgencias 3 horas. Porque hai que pensar que son 3 horas, ¿eh? 2, 3 horas. Non, ou máis. Ou máis, mínimo, falo do mínimo. Pero mira, tamén é certo que eu que levo por sorte, creo, tempo vendo, cando non tíamos tempo de atención primaria e non faltaban 200 médicos en Galicia, sino que podían faltar 3, 4, isto se pasaba tamén cando o acceso a primaria era moito máis doado, porque había... Ahora gravouse, tú sabes. Bueno, pero esa porcentaxe de urxencias non urxentes mantense prácticamente igual. É certo, a ver... Sí, pero ahora hai máis asistencia urxente. A ver, eu creo, sí, pero creo que... A xente chega máis... Vamos a ver, hai algo do que non falamos, e iso é certo. Temos un problema tamén cos crónicos, é dicir, a falta de citas fai que asistan máis urgencias, eso está nos informes. Bueno, mira, é dicir, unha persoa que ten unha enfermidade crónica, ao final, cando ten unha crisis ou non ter cita, bueno, pois acuden a urgencias. Bueno, pero aí afortunadamente os programas de crónicos teñen a xente máis controlada, hai solucións como a consulta telefónica, funciona mellor. Non queremos unha cita, pero é certo que non temos o que percibe
o cidadán que nos está escutando do outro lado e que ademais é unha realidad e que agora mesmo non ten unha atención tan inmediata como tiña antes da pandemia. Ben, E así, eu matizo eso desde o 18, isto non ven da pandemia, desde antes da pandemia, cando empezan as comunidades autónomas a decir, oye, que nos faltan médicos de primeira, hai que formar a máis, e o problema non está tanto nunha decisión política, sino nunha decisión estrutural do Ministerio que non está sendo capaz de reaccionar. Mira, eu digo moitas veces que isto é parecido ao problema dos controladores aéreos, ¿no? Que todos vivíamos sobre os controladores aéreos. Mal tema sacado con la huelga que tiene. Bueno, pero é un problema similar no sentido de que a capacidade de formar controladores aéreos estaba pues, de un xeito moi concreto no Ministerio e non se forman todos os que se necesitaban. Aquí temos un problema palmario. Vos imaginades que faltaran 4.500 suíces en España ou 4.500 pilotos de Iberia ou 4.500 o que fora. Pois o Ministerio de Sanidade recoñece nun informe do ano 23 que faltan 4.500 médicos de primaria e que daqui ao 30 van a faltar 5.000. Entonces, o Ministerio di, hai que formar a máis médicos de primaria e cambiar os criterios. Ministros, levamos 6, claro, o problema é que mellor van rotando todos os ministros e non lle dá tempo. Este é un problema de primeira magnitude en España, abordar esa falta de médicos. Pero nós podemos tomar medidas e non se están tomando con Carmela, sí. Non conseguimos atraer médicos a Galiza. Bueno, sí. Non conseguimos, seguimos Carmela, con esa porcento Carmela, que non hai. O problema é que os médicos de familia, os médicos en xeral, a maioría deles queren traballar donde vivense agora. A maioría. É moi difícil. Bueno, eu coñezo varios que están desexando poder virse e non se veñen porque o que reciben, a situación que se percibe es insostible. Hai centros, vamos a acabar que el debate llevamos hai ya. Hai centros de saúde con plaza vacante dende hai anos que si mañán aparece un médico de familia co título de experiencia de familia, contrátano o día seguinte. Pero en as condicións, menos de 1.000 pacientes. O problema é que non os hai. Eu fui a buscar médicos a Portugal, Carmela. Eu fui a Portugal, ao Porto, a montar ali un stand nun hotel e fichar médicos de Portugal. E fichamos a 4, pero en cando se viñeron pa aquí, Portugal ofreceulle aí está claro. Pero se foron a Portugal porque eran portugueses. Bueno, e por que se ofreceron? Mira, a ver, eu insisto, tampouco quero que non hai un problema económico de retribucións ni ningún medio de situación. Bueno, pero insisto, a situación é unha especie de pescadilla que se morde a cola. Se ti non tes médicos suficientes, nunca vas a poder abordar eso. Temos que traballar en que haya máis médicos de familia. Eso pasa por un sitio. Vamos a acabar ya. Yo os digo una cosa. Nosotros seguimos los consejos de la Junta y el presidente Rueda todas las semanas anuncia más inversiones en medicina. Y yo el otro día estaba viendo, se lo decía a mi madre. Pero, perdona que te discrepe, a maioría das inversións que e aí o dixo Julio, son para infraestructuras. As infraestructuras ou para equipamento sin personal non sirve absolutamente de nada. Yo le decía a mi madre el otro día. Acabamos de inaugurar unha Olimpia Valencia que de momento non ten ningún especialista máis, aparte dos que yo no lo sé, que te lo dirá Julio, eso en la historia. Pero le decía a mi madre, yo me quejaba, le decía, joder, es que se gastan en sanidad, no sé qué, y me decía ella, se nota que tú no vas al médico. Claro, también a lo mejor es eso, pero en eso. Y ahora están haciendo los Senoma. Mira que lo llevó Julio adelante. Esto que estáis haciendo, los Senoma lo estáis haciendo espectacular. ¿Para qué? Seguro, digo, por cierto, deixame animar a todo o mundo que chegue a invitación a que o faga, porque é un proxecto que nos vai colocar, bueno, xa estamos en uns lugares. Eso lo hizo Julio. Bueno, votamos a andar e vai seguir seguro. É un proxecto onde vamos a determinar a través dos Senoma dos pacientes ata 5 patoloxías das que ademais se pode actuar. O máis claro é o colesterol de origen familiar. Conmigo non contéis con o colesterol. Eso, cuidado, porque además, eso precisamente os médicos de primaria poden abordarlo con un tratamento. Yo prefiero que no hagan nada. Precioso. Gracias de verdad por estar de nuevo aquí con nosotros. Gracias a ti, como siempre. Un placer, de verdad. Y gracias a todos por vernos. De verdad, sin ustedes esto no sería necesario. Creo que el debate ha estado muy bien, ha sido enriquecedor, que se pueda hablar libremente y disfrutar. Esperemos que el Partido Socialista venga la próxima vez y podamos hablar. Gracias, de verdad. Gracias por estar en nuevos programas de Foro de Mes.